Insisten en que Montoto é viable, que o demostrou este ano que traballou sen perdas e aumentando os seus clientes. Isto é inconcebible. Unha vez que a Xunta de Galicia aproba todas as axudas habidas e por haber, avales de líneas de financiación, de crédito, chegando incluso a financiar, mellor dito, a avalar hasta o 100% das líneas de crédito, todo isto pedido pola banca, incluso despois de nos firmar o plan de viabilidade que supón, entre outras sacrificios para o personal, a reducción da plantilla ao 50%, todo elo imposto pola banca, chegamos ao momento da verdade e a banca di que non quere o acordo e que quere ir á liquidación. Os traballadores non vamos a consentir que se liquide Montoto. Que o primer ano en moitos anos que non se teñen pérdidas dentro da empresa é en parte gracias aos traballadores e, polo tanto, estos bancos que hasta ahora deron créditos a más cheas, fixeron inversión, daban créditos para facer inversións que se sabía que ao mellor non era posible sostenelas, tamén é lógico e razonable que ahora a xente pida, digamos, que poñan tamén a súa parte para que a empresa siga para adiante. Dun fío prende o futuro de case 250 traballadores que miran con poucas esperanzas, pero sen renderse ao vindeiro mércores, día no que expira o prazo dado pola xustiza para que a banca asine. Ningún banco firmou. Ningún. Entón, eu non sei se é culpa do Santander, do Popular, de Caixa Nova, de Caixa Galicia, ou non sei, ou do Guerreiro do Antifaz. O certo é que non firmou ninguén. E non hai, a día de hoxe, pola mañán, chamamos antes a Xunta, non devolven a chamada, sabemos que hai contactos, pero non nin que está pasando.